Como a vila mariñeira que é, e como manda a tradición, cada 16 de xullo, Rianxo honrou a súa Virxe do Carme, patroa dos mariñeiros. Os actos arrancaron ás 7 da tarde na igrexa parroquial, onde se celebrou a misa solemne, oficiada polo párroco Marcelino Sánchez. Unha vez rematada, tivo lugar a tradicional procesión. Centos de persoas acompañaron as dúas virxes no seu traxecto dende o templo ata a zona portuaria, e foron dúas porque a imaxe da Virxe do Carme local acompañou neste ano tamén a imaxe do Carme de Leiro. Na comitiva de autoridades asistentes, o alcalde Julián Bustelo e demais membros da Corporación Municipal, así como tamén o patrón maior Miguel Ángel Iglesias e a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, que non quixo perderse tampouco esta xornada festiva. Unha vez no porto, a procesión continuou como é costume polo mar. As dúas imaxes estiveron acompañadas no seu traxecto por numerosas embarcacións de maior e menor porte ata o interior da ría, onde se realizou como é costume a ofrenda floral en recordo de todos os falecidos no mar.